A Xunta concedeu no último ano 398 axudas ao sector do taxi para a adquisición de vehículos adaptados a persoas con mobilidade reducida e vehículos de baixas ou cero emisións, cun investimento total de 847.000 euros. As subvencións son de ata 1.000 euros para os taxis de baixas emisións, 4.000 euros no caso de vehículos de emisións cero e 10.000 euros para coches adaptados e accesibles a persoas con mobilidade reducida. En concreto, nesta convocatoria das Xuntas axudas ao sector do taxi facilitaron a compra de 328 vehículos de baixas emisións e 28 de emisións cero, 48 vehículos adaptados á mobilidade reducida. A medida vai dirixida ás persoas físicas titulares de autorizacións administrativas de transportes vixentes. O prazo para presentar as solicitudes á orde deste 2025 está vixente ata o vindeiro 14 de outubro. No caso das liñas de taxi de cero emisións e eco, a orde de axudas cubre a adquisición de vehículos realizada desde o 1 de maio do ano pasado ata data límite para xustificar a axuda, o 31 de outubro de 2025. Para a liña Eurotaxi, subvenciónanse tanto os vehículos xa adquiridos en calquera momento co compromiso de manter a titularidade e a actividade alo menos 5 anos, como os que se adquiran con posterioridade á presentación da solicitude e a data límite para xustificar a axuda.